Os usuarios de Asdeme celebran esta semana varias actividades de Nadal que arrancarán mañá mércores ás 4 da tarde na Casa da Música. Alí deleitarán o público e os seus familiares con actuacións musicais do máis variado. O sobre 18 ás 12 da mañá desenvolverase o concurso de postais. O xurado estará formado por persoas do povo que forman parte da súa vida cotiá, e a continuación todos gozarán do xantar de Nadal no que participarán usuarios, profesionais de entidade, directivos e familiares.